Os concellos da Pobra e Rianxo veñen de anunciar a solicitude conxunta á Consellería de Emprego e Igualdade dun obradoiro de emprego. O proxecto, que levará o nome de Comutare, terá como especialidades as actividades auxiliares en conservación e mellora de montes e aproveitamentos forestais. Na experiencia formativo-laboral, que se prolongará por un período de 9 meses, tomarán parte un total de 20 persoas, 10 por cada municipio. Un é actividades auxiliares en conservación e mellora de montes e outro é actividades auxiliares en aproveitamentos forestais. Nos parece un tema interesante o tema forestal, non só porque hai moita demanda de emprego, sino porque son dinamizadores importantes da nosa economía, tanto de país como a nivel local. Sabemos, por conversas que tuvemos coa xente que está traballando nese sector, que hai déficit de xente especializada nese campo. Entonces, parecenos eso moi importante. Os dous rexedores destacaron tamén a importancia deste tipo de proxectos de cara á inserción laboral da veciñanza, ao tempo que se revaloriza o monte se lle dan novos usos. E incidir con este taller nesa idea de valorización do monte, non só pensando no forestal, sino tamén con outros usos. Novos usos, novos rendimentos que se poden sacar do monte se poñan sobre a mesa, se poñan en funcionamento, e esa colaboración das comunidades de montes aquí tamén é de agradecer. Na Pobra actuarase no contorno do miradoiro de Vallinclán, así como tamén en superficies forestais que foron obxecto de lumes. En Rianxo as accións focalizaránse en terreos municipais, concretamente en aproximadamente 17 hectáreas da zona do Barral, que resultou tamén moi afectada na vaga de incendios de 2017.